A Asociación Amigos do Románico da comarca de Chantada celebrou na tarde do sábado unha reunión onde se deu conta do traballo feito pola asociación a toda agora. Pero o punto máis importante a tratar era o cambio de directiva. Presentouse unha soa candidatura, polo que a partir de agora será o historiador e escritor Xosé Lois García o seu novo presidente. Houve eses cambios porque unes tiñan un traballo exceso de traballo, outros que querían cambiar e outros era necesario que se cambiara para coller o ritmo. Pero aquí nadie infravalora o traballo de cada un, todos somos necesarios e se fixe un cambio. Cal foi un dos temas principales a partir das eleccións, como marcan os estatutos, era necesario facer unha asamblea xa con a candidatura elegido, entonces a interinidade dos fundadores da asociación, eso é xa páxina pasada. Por lo tanto, hai un novo cometido, e ese novo cometido é un novo proxecto xa estatutario, cunha asamblea, que a garantía dunha asamblea, etc., etc. No novo organigrama da asociación aparecen novas figuras, como son os delegados de cada concello aos que representa este colectivo. Que son os delegados? Pois os vocales. As vocalías cumplen unha función, cada un no seu territorio. Taboada ten unha vocalía, Carballedo ten outra vocalía, Chantada ten outra vocalía. Que van facer estas vocalías? Pois teñen autonomía para organizar como membros da xunta directiva, propoñerán información, propostas do que hai que facer, e entonces resolveremos cada un dos temas que hai que resolver con referencia a este. Tamén se falou dos futuros proxectos da asociación. Hai, por exemplo, dous pensados, o acto de pesqueira, seguilo, hasta que se solucione o tema da luz, o tema dos accesos, e contemplar outros temas, por exemplo, excursións, visitas a iglesias, e nesto temos que ter claro que a xunta directiva, xuntamente cos socios, que pagan a súa cota anual, teñen que ser conocedores e ademais o socio ten un papel fundamental como asociado, de pedir responsabilidades, de axudar, entonces dentro dese proxecto caben moitas cousas, non solamente o tema do patrimonio material, sino tamén do patrimonio inmaterial. Pensamos nun acto a Xoán de Requeixo no Faro, dado que pro ano que ven cúmplense 10 anos da colocación de monolitos, da reivindicación daquil acto. Entonces, iso ten que asumir tamén a asociación. Hai moito traballo para pouca xente que somos, porque en definitiva somos 7. Dende a directiva piden a implicación de todos os socios e animan os que non o son a que se asocien para ser un colectivo vivo. E o que intentamos con todo eso que sea unha asociación dinámica, non unha asociación parásita cerrada en si mesma, senón que defina unha serie de temas e de cara a fora, non de cara a dentro, e enmurallarnos nunhas ideas que non teñen futuro, non?